A visita da conselleira de Mar á Organización de Produtores de Mexillón de Galicia serviu para analizar os avances realizados pola empresa e abordar os principais retos dun sector clave para a economía mariñeira galega. Hoxe veño a visitar as instalacións dunha asociación de acuicultura que é das máis importantes de Galicia, Omega, que ten alrededor, conta con 500 bateas, 300 socios, e aparte de falar con eles sobre os retos e sobre necesidades. Durante o encontro, Villaverde destacou o papel da miticultura como referente europeo en produción e sustentabilidade, subliñando ademais a importancia de seguir impulsando a valorización do produto nos mercados e apoiar toda a cadea mar-industria. O noso ouro negro, ao final, é un produto moi importante para a economía galega, xa non solamente polo volumen de produción, senón tamén por toda a cadena de valor que ten, en este caso, os produtores tamén se implican en darlle ese valor engadido e a través da organización de produtores han posto a funcionar unha planta de cocción e de valorización deste produto para poder poñelo a disposición directamente dos consumidores. A conselleira insistiu en que garantir a rentabilidade e o futuro da actividade nas rías galegas continúa a ser unha prioridade estratégica para o goberno autonómico. Dende Omega resaltaron a importancia deste tipo de visitas para dar a coñecer a organización e mostrar como é o seu funcionamento. Que creemos que é un paso importante para darnos a conocer e ao mesmo tempo para que se comprobe in situ o funcionamento das nosas instalacións e a maneira que temos de traballar nelas. A Xunta mantén así o seu compromiso cun sector que xera emprego e riqueza no litoral galego e que sitúa a Galicia como líder europeo na produción de mexillón.